Santo Estevo de Oirán é unha das 14 parroquias do concello de Mondoñedo. A súa situación xeográfica no camiño norte de Santiago, as súas paisaxes, a súa cultura e as súas xentes, xunto co seu clima, fan que este lugar sexa único. Oirán está formada por 3 entidades ou barrios: o Burgo, Centeás e Xercido. A arquitectura típica desta zona son a casa coa súa palleira, o seu pozo e o seu cabozo feitos de pedra e tellado de lousa. En calquer camiño poderate sorprender a beleza dunha fervenza, dunha fonte ou mesmo da mirada dun corzo que por aquí abunda. A súa igrexa é do século XVIII. Está dedicada ao Santo Estevo, que se celebra o día 26 de decembro. Pero a Santa da Milagrosa ganoulle todo o protagonismo. Tal é así que 3 figuras da Santa, unha por cada seu barrio, pasan de casa en casa dende fai 73 anos, esperando que chegue o seu día grande, o 24 de maio, onde centos e centos de persoas se xuntan na romería.